objetivo de la tercera campaña, de aquí en la Torre de Meira, fue poder sacar a luz esa gran construcción que podemos observar, da que en principio se pensaba que era una cabaleriza, pero que realmente pudimos comprobar que realmente era un espacio totalmente distinto, un espacio habitacional, grande, do que ainda non coñecemos moi ben a súa funcionalidade. Despois tamén se pudo observar como a muralla que vai torcendo é reaproveitada pola estrutura para adosarse a ela. Entón, ese pequeno semicírculo, toda esta estrutura que fai, digamos, como unha especie de teatro, entre comillas, para entendernos, é reaproveitada pola propia estrutura, facendo que os socalcos da muralla interior, con tal e como está construído, como se foran escalóns, se pudieran reempregar para, bueno, para xente sentarse, pensamos que tenían certo uso, ¿no? Que tamén, porque están a vista no interior da estrutura. E tamén funcionan como paso de muralla. E sería como, claro, a zona dende que estamos vixiando contra fora. Unha muralla moi imponente, a daqui, a da a torre, o castelo de Meira, que en principio, polo que sabemos, un pouco da campaña do ano pasado, é que hai parte da mesma que está feita con terra, reaproveitando afloramentos naturais, ten ese gran foso, pero que en outras zonas está totalmente feita como as murallas que entendemos menos a cabeza, en plan de pedra ata arriba. Sobre todo, iso se pode observar nun dos torreóns que se conserva, como toda esa pedra, ese torreón, chega ata arriba. Realmente era unha torre moi ben defendida, o que nos leva a pensar máis que era, lógicamente, todo ese castelo, todo ese espacio pechado, con torreóns adosados, muralla de pedra, gran foso, unha entrada monumental, unhas estruturas que son habitacionais no interior. Entón, todo iso é moi importante porque é o que nos está permitindo cambiar esa visión da torre de Meira. É unha gran estancia que ten aproximadamente 50 metros cuadrados que ocupa gran parte do patio de armas da Torre de Meira. Sabíamos dende as excavacións de 1976 que aquí había unha estancia que no seu momento se interpretou como unha corte para gardar os cabalos, para gardar o gando, pero que as evidencias das excavacións dos últimos anos nos facían pensar que podía ter máis envergadura, tratarse de un espacio vencellado á ocupación permanente, á ocupación continua deste espazo. E a intervención centrouse aquí un pouco buscando información sobre esa ocupación. O que nos atopamos co resultado destas últimas campañas foi como dous momentos diferentes. Temos un momento máis antigo, o momento da construcción orixinal, digamos, no que teríamos unha estancia un pouco máis señorial, de algún xeito, con unhas paredes de perpiaños mellor traballados, con unha entrada en arco que tería unha luz de aproximadamente 2 metros, co cal sería unha entrada pois bastante monumental, que nunha das esquinas ten unha lareira, e toda a estancia estaría cuberta por un pavimento de xabre apelmazado, que ten un grosor máis ou menos de 30 centímetros, máis pensada eso, para un uso cotiá e permanente do espacio. E o momento que quedou sellado polo ataque irmandiño, o momento no que se parou o tempo, digamos, esa estancia orixinal, non sabemos se por motivos accidentais, como pode ser un incendio, ou por motivos violentos, como pode ser un ataque puntual previo aos ataques irmandiños, sabemos que se destrueu, porque se desfixo o arco de entrada, que o atopamos derrubado, estreitouse o tamaño da porta hasta a metade, pasamos de ter unha porta monumental de 2 metros a ter unha porta de apenas 1 metro de anchura. Vemos tamén como se refixeron parcialmente os muros e incluso nos atopamos evidencias da reconstrucción, do traballo de reconstrucción que se estaba facendo nese momento. Tamén é certo que unha das grandes sorpresas é que esta estancia non está illada no patio de armas, senón que os muros continúan en todas direccións, co cal o complexo de construccións que habería no patio de armas é moito máis complexo que o que estamos vendo agora mesmo. E dentro das cousas que podemos recuperar dese espazo moi interesantes foron, por exemplo, unha pequena cruz que reintegramos, que é unha pedra de granito moreno, que son destas pedras que utilizaban nas lareiras para tapalas, e que ten unha cruz por dentro e outra por fora, por ambas caras. Esa tradición de facer unha cruz por dentro e por fora a seguían facendo, que era unha forma como de bendecir ata certo punto
o pan de que a fornada xa irá ben. Pois esa tradición que estivo viva, como estamos dicindo, ata hai 30, 40 anos, polo menos, a podemos rastrear, curiosamente, ata hai 500 anos. Non? Xa na Torre de Meira se facía iso. Outra das grandes curiosidades tamén que podemos sacar aquí na Torre de Meira foi a Cruz Patada ou Cruz de San Xoán, que reintegramos na zona da entrada. É unha cruz en principio de consagración e o que nos indica que é moi interesante é que é probable que quizáis nos arredores pudera existir unha pequena capela. Aquí estarían, pois, probablemente, non só os soldados que custodian a torre, que fan un pouco, pois, esas tarefas defensivas e de control do territorio, senón que probablemente haxa unha pequena poboación facendo tamén actividades máis cotías, como nos dan a entender o tipo de pezas que nos topamos. As pezas que apareceron este ano na campaña de excavación na Torre de Meira pues permítenos entender un pouco mellor o que era dende a vida cotiá nesta torre, reinterpretala xa non só como unha torre, sino como un pequeno castelo, onde se facía vida estable durante probablemente todo o ano. Bueno, pues, o que temos aquí é un conxunto de materiais que apareceron na última campaña de excavación na Torre de Meira, como pode ser fragmentos de sílex que se utilizaban para acender o lume con un elo de ferro, elementos como fusaiolas que se utilizaban para fiar, cerámicas de uso común, de cociña, tamén cerámica de almacenaxe, e logo pues, cerámicas un pouco máis coidadas, como este tipo de louzas, pues nos están falando de do que sería o día a día na torre. Xunto a estos elementos, pues temos outros quizáis un pouco máis excepcionais. Esta isola de metal apareceu entre o derrubo da muralla. É unha ferramenta de, pensamos que de carpinteiría. Esta ferramenta cuadra tamén pues, con determinadas estructuras que estaban desmontadas. Estaríamos en un momento no que na torre se estaba traballando, se estaba producindo algún tipo de reforma. Tamén falando dun evento excepcional como foi o asalto e destrución da torre durante as guerras irmandiñas na segunda mitad do século XV, pois tenemos estas dúas pezas. Por un lado temos o coñecido Pene de Meira, é unha peza de pedra que nos interpretamos como unha pedra da fiar. A interpretación facémola pois, en base ao tipo de material, o tipo de pedra, e a unha serie de marcas e desgastes que teñen aquí no lateral, estas dúas zonas. Entón, se utilizaría deste xeito para fiar. A forma e a decoración que ten, pois, con forma de pene, tamén nos permite xogar coa idea de que está relacionada coa violencia e que sería pois, un pouco a materialización simbólica desa relación que hai entre a masculinidade e a violencia. E logo, por outro lado, temos esta peza, que é un puñal de orejas. É unha arma de guerra, aínda que a vexamos así pequeniña, é un pequeno puñal que se utilizaba para introducir entre as fendas que quedan nunha armadura e rematar o inimigo. Este tipo de pezas, como digo, que son de orixe nazarí e relacionadas tamén pois, co prestixio, estiveron moi de moda tanto na Península Ibérica como no resto de Europa nun momento moi moi concreto, que se finales do século XV, principios do XVI. A daga de orellas é outro elemento que nos está remitindo a un marcador de status. Son armas que só pode elevar a nobleza. Dese contexto tamén de guerra ou de violencia, pois está este bolaño, un proxectil de pedra. Non sabemos exactamente con que se lanzaba, porque, bueno, isto podes dende lanzalo cunha onda ou coa propia man a utilizalo
cos incipientes cañóns que precisamente se empiezan a utilizar de forma más, digamos, más extendidas en esta época. Pois despois das tres campañas que levamos feitas aquí na Torre de Meira, un pouco a gran conclusión é que nos atopamos nun espacio máis complexo do que se pensaba de entrada. O que se coñecía e o que estaba catalogado era a propia torre, pero aquí, unha vez máis, a memoria da xente e a toponimia veu a contradecir o que originalmente pensaban os arqueólogos. A xente de aquí coñece este espacio como o castelo, non como a Torre de Meira, senón como o castelo. E o que nos atopamos despois destas tres campañas son as evidencias suficientes para confirmar que efectivamente o que temos é un pequeno castelo. Temos a torre, pero temos tamén un patio de armas onde hai un montón de construccións, temos unha construcción de gran tamaño, con un uso complexo, con distintas fases, temos tamén case seguro un torreón á miña esquerda e moi probablemente outro de menor tamaño á miña dereita e un sistema defensivo bastante complexo todo arredor. Tamén temos evidencia xa para confirmar que hai un uso permanente do espacio, que non é simplemente unha torre con un par de persoas que están vixiando o territorio. Bueno, todo isto é posible fundamentalmente gracias á implicación dos veciños e da Comunidade de Montes de Meira e tamén do Concello de Moaña e da Deputación de Pontevedra, que están aportando os fondos para poder financiar as intervencións e que ademais sabemos que teñen vontade de continuar investigando sobre o seu pasado e sobre este xacemento. Se todo vai ben, haberá próximas campañas, a idea é pois ir respostando esas preguntas que quedan pendentes. Unha delas é pois saber en que momento se levanta a Torre de Meira, por exemplo. Sabemos en que momento deixa de ocuparse, que na segunda revolta irmandiña, a partir de aí xa non se reconstrúe, pero non sabemos cantos anos ou cantos séculos de vida previa tivo a eso. Seguir averiguando que pasa aquí no patio de armas, onde vemos que as construccións son máis e máis complexas do que pensábamos de entrada.